da semana, bueno, que os he teño aquí a mesa completiña, que non vamos pasar lista, que non faltou nadie. Ana Domínguez, que está connosco xa dende que comezou o programa. Bo día, Ana. De novo, bos días. Está connosco Manuel Peña. Peña, que tal? Bo día. Hola, bo día. Nos acompaña tamén Víctor Tato. Bo día. Que tal? E deixo para o último a Chema Ferreiro, que a semana pasada estaba de cumpleanos. Aproveitamos xa para felicitarte en directo, Chema. Cambiamos a tertulia de día, coincidía yo cumpleanos e non pudo vir, mira que había tema. Había tema, Que excusa, son esos regalos, non? Chegou. Era bonito. Que saibades que chamei dúas veces e salíme un contestador para agradecervos. Mira como di Ana, que é verdad, chamei dúas veces e moi agradecido e pouco máis teño que dicir. E hoxe viñen porque resulta que perdín o tren porque tiña que estar en Santa Comba en un cocido coa pandilla miña de Coruña. Que ocorre? Que como non está señalizada a autovía que estaba cortada, dime unha volta, tuve que ir por Cea e pero que non, tú chegas a Masida e vas pola Bella, vas pola Nacional. Bueno, pero quero dicir, eu metíme por aquí. Pero non te metichelo, pero non te mandaron. É dicir, que non tiñas previsto vir ese tampouco. No, iba a falar por teléfono. E gracias que estuvo a autovía pechada, ves aquí en persoa. Sí, eu creo que estás agradecido pola felicitación do outro día. Conservaste moi ben. Pa edad que tes, xa te escoitei a ti, Oye, eu creen que non viñaras por outras razóns. E que razóns pode haber? No, pero pasou algo. Non pasou Mar en Calma. Bueno, pues non hai unha canción que se chama Mar en Calma ou así. Si sabedes algunha cousa é o momento de falala. Non, eu non sei nada, tú sabes máis que nós. Ai, que pouco atrevidos sodes, outro día moito rajar, e agora como está el diante non lle decides que queredes que fale tamén. Se conserve ben. No, que queredes que fale da situación do BNG, que vou yo preguntar eu, porque claro, outro día non veu, porque bueno, igual era unha excusa. No, xa sabíamos que non iba a vir, que xa o había dito. Pero Chema, bueno, é inevitable que te preguntemos despois de esa baixa anunciada de Sofía García, que por certo, os estaba no pleno, xa como concelleira nunha escrita, que o confirmaba aquí nunha entrevista que lle agradecemos moito, a primeira que diu desde que diu ese comunicado. Bueno, que nos podes contar? A ver, de nada, unha pregunta. O Bloque sempre dixo que a voceira, bueno, a concelleira, que non podía ter moitos cargos orgánicos, non? Non dicían así que non podía ser concelleira, cargos orgánicos, algo así, non? Digo, agora, se Chan, como se postula, que din que vai ser o novo, non o novo candidato, o precandidato, como queramos chamar a alcaldía do Carballiño, terá que dimitir de algún cargo tamén, non? Pregunto eu, non? Se así a Asamblea como din o Bloque, como dicían eles. Bueno, eu, en este momento, eu creo que va a haber situacións que habrá que preguntarlle a él directamente cal é o papel, non? Eu, ao respecto de a renuncia de Sofía, o único que teño que decir é o que sempre dicen aquí, non? É dicir, que é un erro desde o meu punto de vista. Sofía é o mellor valor que ten o BNG e a outros lle corresponde dar explicacións que, por certo, eu non as vin en ningún sitio. Por qué? Porque eu fui un dos que desde fai 2 anos e medio tuven chamado a moita xente da organización, non de aquí, sino de Ourense, para explicarlle cal era a miña visión ao respecto de algún problema que había por aquí. Por tanto, toda esta xente, cando se ese o momento, eu vou dicir con quen me puxen en contacto, que teñen nomes e apellidos, non falaron comigo para nada. Entonces, este é un proceso que para min é lamentable. Eu insisto, e hai unha cousa que é moi significativa, que o aluvión de xente que en todos os medios, Facebook, en todos os medios, estánlle dicindo, agradecendo a Sofía o seu traballo. Por lo tanto, non é un tema baladí, non é que o diga Chema, porque todo o mundo dice, é que tú apoias a Sofía, evidentemente, igual que apoio a outros en outro momento dado, cando fora do seu sitio. Eu creo que hai que dicirlle chapó a Sofía, é un traballo maravilloso. De feito, outro día me comentaron que no propio Espiñedo estaba Sofía, incluso se emocionou ela porque cantidad de xente ali públicamente. Foi porque eu estaba por ali e vi que se acercou moita xente. E a viva voz de non estar. Por tanto, eso ten que facer reflexionar a unha serie de persoas que a mí non me corresponde e que todo o mundo ten o seu dereito a promocionarse. Pero, bueno, Sofía sempre estuvo no BNG, non estuvo en ninguna organización política, non foi candidata de ninguna outra organización política en un momento dado, e, bueno, esta é a situación neste momento. É como ves a renovación que din eles, os do Bloque, que din a renovación esta,
Claro, pero a renovación non a vexo por moito nin lado, porque quedase ahorita, quedase Eladio, quedase como... A ver, non sobra nadie. A ver, vamos a ver, pero de que falas? Do Consello Local ou da candidatura? No, do Consello Local, que porque a candidatura... a candidatura o venres se vai a dar a coñecer oficialmente o candidato, que bueno, que xa prácticamente podemos confirmar que vai a ser Chan, porque creo que non se presentou ninguén máis, pero non sabemos a quen vai a levar na candidatura. Non, digo no Consello Local, ou na dirección do Consello Local, que queda ahorita, queda Eladio... Pero xa estaban aí, desde que se renovou. Din que se renovan, pero que tú como ves tú esa renovación, Chema? Mira, claro, pero quero decir que eso xa foi fai tempo, non é de agora. Claro. Fai 2 anos e medio, cando 2 anos e medio, cando foi a Asamblea Nacional do BNG, nós temos que renovar os cargos, non? Eu xa o dixen aquí, vou reiterar aquí, e hai un problema de carácter político que xa non é o primeiro, que se remonta a tempos atrás, non? Pero bueno, nese momento dado había unha solicitude por parte de Sofía en aquel momento que era de cambiar o día 28 de Nadal para o día 2 de xaneiro. Digamos, o 28 estipulaba o día que se tiña que facer a asamblea para renovar os cargos e tal. Pero resulta que Sofía en aquel momento, Sofía en aquel momento estaba de baixa con muletas. E o único cambio que se plantexaba era do día 28 ao día 2 de xaneiro. Co cual, co día 1 é festivo, depois metíase un domingo polo medio. Estamos falando do 28 e 2. E insisto, Sofía estaba de baixa e interviuse a organización. É dicir, viñeron de Ourense, porque parece ser que era un escándalo que non se fixera o 28 e se cambiara o día 2. Eu creo que nós temos unha organización política determinada que ten uns canles. Eu creo que neste momento unha das funcións que ten calquén órgano de dirección, chámese Consello Local, Consello Comarcal, Consello Nacional, Comisión de Conflitos, é darlle voz a todo o mundo. E se hai un conflito, hai que deixar escoitar o que digan as dúas partes. Eu digo por segunda vez que intentei falar con 6 persoas de Ourense e un cargo moi significativo de organigrama do BNG. Non me chamaron para nada. E que quero dicir con isto? Quero dicir que daba... É de aquí do Carballeño? Você está en contacto con alguén? Non, porque eu, vamos, en este momento eu entendía que o problema se suscitaba aquí precisamente e eu que tiña que falar era co Consello Comarcal. Claro, para unha resolución externa, non? Pero non é resolución de ningún, é simplemente con unha relación democrática de que ten uns canles que permite que calquer militante, home ou muller, teña a posibilidade de esplayarse e decir que é o que ocorre. Home, de feito, Sofía creo que non se sentiu respaldada tampouco en ese sentido. Bueno, a mí o que me preocupa neste momento é o seguinte. É o que desprendían as súas verbas. Sí, por eso digo. É dicir, vos sodes consciente, igual que a min, de la inmensidade de xente que a felicitou e lle deu o seu agarimo. É dicir, se fora unha nula, non dirían eso. Por lo tanto, isto a min, que o teño perfectamente claro, preocúpame que non haxa un movimento ou que non era neste momento ninguna situación. Daba a sensación de que era máis querida fora do BNG que dentro do BNG. Sí, é verdade, daba esa sensación. Bueno, pues, aparentemente. En todo caso, eu non quero entrar o que teña que falar o debo de falar nos órganos correspondentes na asamblea, pero, por exemplo, eu tiña pensado ir mañá na asamblea donde se iba a decidir a mí non me comunicaron nada, eu entereime por un medio de comunicación, non me parece serio nin riguroso. Os afiliados ou como se enteralo, non lle mandan unha comunicación ni nada. Nós teñemos unha convocatoria feita para mañán, para unha asamblea, para que nos explicaran teóricamente cal era o resultado das persoas que supostamente tamén se poderá presentar. Bueno, sí, pero ante un medio de comunicación aparece xa o nome do candidato. Iso que é unha filtración, que é unha interpretación colateral da lei. No, eu creo que así non se pode funcionar. Bueno, pero iso pode ser unha filtración. Vamos a ver, en todos lados pasan esas cousas, Bueno, pero unha filtración... A ver, pero vamos a sacar ao debe de Chan neste caso, que nun medio de comunicación sabe que vai ser o candidato. Pero vamos a ver, alguén terá que explicarle que se é o candidato porque non hai ninguna candidatura máis. E esa explicación terá que dar de alguén que este dentro.
Bueno, pero a ver. Claro, bueno, xa, pero me refiero que eso é difícil de controlar. Claro, efectivamente, se anticipa un medio, pues vai non haber do medio que dá esa nova e esa primicia según eles, esa está, punto. Pero vamos a ver, pero el tampouco se postulou en ningún momento públicamente. Mañá seguro que fará na asamblea, claro, que é onde o ten os órganos do partido. Vamos a ver, eu falei onte con Manuel Chan e me dixo que o venres oficialmente, despois da asamblea, se daría a coñecer, pues me parece correcto o que fixo, non? Outra cousa é pois os dimes e diretes, claro, que aquí na tertulia ademais somos expertos en eso, en alguén me dixo que nós o contamos non como información, senón como... Pero entonces ese medio de comunicación que foi unha interpretación del. No, que alguén yo pudo filtrar. Claro, Chema, pero alguén que o sabía, porque eu non o sabía. Xa te entendo. Bueno, pero que funcione desa maneira, para min, que son un demócrata, non o acepto baixo ningún concepto. A ver, o que pasa é que... A ver, tampouco... Para que vou ir a asamblea? Para que me digan o que xa me enterei por un medio de comunicación? Non sei, ti sabrás o que tes o que consideras. No, pero eu me refiero, eu que me refiero que esas cousas pasan, pero bueno, non desviemos o tema. Eu quería tamén preguntarvos, hoxe, por exemplo, Sofía acudiu pleno, mantense como concelleira non adscrita. O BNG se queda sin representación debido a esta lea, que eu creo que nos estamos olvidando tamén de eso, non? Sabes a miña opinión ao respecto, non? Tengo todo o dereito a seguir como concelleira. Eu entregaría acta. No, bueno, pero ao marxen do que fixéramos cada un, eu me refiero a que non vos chama atención, non vos parece, digamos, triste que cheguemos a este punto. Quen sería a persoa que tería que, en caso de que Sofía renunciara, quen entraría? Yolanda, non? Yolanda, sí. Pois o número 3 creo que por certo, outra cousa tamén que quero matizar, non? É el atento do dereito. E de feito non é a primeira vez que pasa, que xa houve outro concelleiro do BNG que pasou os non adscritos. Estando eu. Exacto. Bueno, botou ano e medio. Pero botou tanto tempo. Botou ano e medio. Non sabía. A mí tamén me parecía menos, pero pensei que era menos, pero despois non sei se son ano e medio ou un ano e 2 meses. Sofía dixo que lá sí, a ver, defender os intereses dos veciños e que podemos facer a pregunta. O Bloque acadaría os resultados que activo se Sofía non estuvera de cabeza lista? Probablemente non. Estamos todos de acordo. Pero, a ver, eso xa é outro tema. Mirade unha cousa, máis que entrar en si nos parece ben ou mal, que eu non quero entrar en eso porque ela ten o seu dereito e non temos por que opinar, quer dizer, podemos opinar, pero me refiero, ten o seu dereito, non está facendo ninguna irregularidade. No. Eu iba máis ao tema de que a visibilidade do Bloque a nivel municipal non, hai que esperar dentro dun ano cando se volva a colocar as eleccións. Pero eso non é, a ver, pero que chegar a este punto, me refiero. Pero cal era a alternativa? A alternativa era ou Sofía renuncia ou se non van a quedar sin voz. Ou chegar a un acordo antes, sentarse a falar antes. O acordo tal é como se desprendeu da fantástica entrevista que fixeches a Sofía, que foi bastante clara e meridiana, que non se sentiu respaldada, creo que desde o minuto 1, según as súas verbas, que me parece moi triste pareceme. Parece que non era candidata desexada por algunha xente aí do Bloque, pero isto que é? Entendes? Eu non sei, houve discrepancia desde o principio, pero que fora. Bueno, a ver, ti citas a túa candidata que ir a morte con ela e defendela a morte. Está claro que non había feeling, pero eso temos dito en reiteradas ocasións. Bueno, xa sería mellor chegar a un acordo. Por suposto que sería. Pero ela cando tomas unha decisión de chegar a un acordo e non haber estas discrepancias que había. Por suposto, e aparte Sofía, eu creo que estaba afectando a nivel de saúde. Como a nivel de saúde? A nivel familiar. Claro, efectivamente. A nivel persoal de la saúde. Que de feito dixo unha frase que eu me quedei con ela, que dixo que ela non podía nin debía seguir mantendo esa situación, é dicir, seguir sen facer nada, digamos. Era un lastre, ela foi un alivio, ora síntese máis, incluso máis relaxada a nivel persoal, porque isto, evidentemente, se tes todos estes meses tuvo que ser unha tortura. Ora que ven a Semana Santa, só lle faltou ter poñer un capirote, era a súa cruz que tiña en riba. Eu non quero, obviamente, aquí, como tertuliano, pois entrar en moita polémica ao respecto, pero si teño que decir unha cousa que é a seguinte: Sofía sempre foi militante do BNG. O deixo aí. Bueno. Parece, non, déxeme falar. Porque Chan se afiliou no 23. Eu non digo nada. Por aí. Dixo o que acaba de decir, deixado acabar. Eso é da miña cosecha. Peña, pero dixo o que acaba de decir. Deixadme acabar. Pero resulta que hai, por enriba das persoas, está a organización. Que ocorreu? Que desde que se fixo, e estou falando de antes das eleccións de 2023, hubo un proceso
Sofía na lista ofertoulle a moitísima xente, eu creo que menos a 2 persoas que están máis ou menos na edición, ir nas listas do BNG, vale? Incluído a Chan, e Chan dixo que en ese momento non o consideraba. Ben, esa xente que hoxe está moi beligerante con Sofía non traballaron en ningún momento en ese proceso electoral, polo que fora, pero foron, aquí dixemos que non podía, outro que non quería, outro que non quería, pero foron moitos e moitas en listas de outro concello, un pouco incongruente. Aí o deixo, e dito isto, hai un proceso electoral. E dice, bueno, pues a xente non colabora porque está enfadada con Sofía, e con Chema tamén porque apoia a Sofía, pero hai un proceso despois electoral, é un resultado. Pero despois hai outro proceso electoral que son autonómicas, e ningún deles traballou nunca. E depois un outro proceso electoral que foron as eleccións ao Parlamento Español, e sabedes cantos traballaron destos que agora son moi postiles? Ningún. E despois hubo unhas eleccións ao Parlamento Europeo, e sabedes cantos e cantas traballaron dos cose de tal? Ningún. Agás, o que iba de terceiro, Manuel, que efectivamente traballou. Entón eu deixo aí para que todo mundo, e iso non é facerlle un feo a Sofía nin agredir a Sofía, é agredir ao Bloque Nacionalista Galego, punto. E aí eu deixo, e se alguén do que estou dicindo aquí me ten que reprochar algo, que me expulsen. Non traballou ninguén, eso non é facerle daño a Sofía, é facerle daño ao Bloque Nacionalista Galego. Que ocorre? Que eu entendo tamén que se hai un conflito habrá que ter un órgano que dirima ese tema, e o problema é que se escoite, e non quero decir que Sofía teña toda a verdade. Hai unha cuestión que é un reconocimiento social que está fora de calquer dúbida. Por lo tanto, a min non vin aínda, a ver se isto lle dou unha baza para que empecen a decir que Sofía é algo. Estou dicindo así públicamente, que era mala. Ata agora non me dixo ninguén públicamente. Para mí é un gran reconocimiento, porque a única cousa que nós podemos avaliar é esa. E eu non quero profundizar en este tema, simplemente digo verdades como puños. No, xa creo que profundizaches bastante el tema. Creo que fuxe bastante claro. Claro, bastante claro. Non sei se Ana queres decir algo, porque despois vamos a falar do pleno e vamos a deixar xa este tema. Nada, algo muy rápido, decir que es una valiente, la verdad, verla que después de aguantar tanto pueda dar un golpe en la mesa y decir basta, hasta aquí llegué, y siga luchando sin siglas, solamente con el nombre y el apellido, para mí es una mujer en toda regla. Simplemente decir eso. Hai unha cosa, e xa remato, depois hai outra cosa, igual ten sorte, Sofía, porque resulta que depois igual volve ao Bloque, porque hai uns precedentes de que a xente que se marcha e volve, los premian. Pois veremos a ver que pasa. Vamos a publicidade e vamos a falar tamén do que pasou hoxe no pleno.